como vai a xestión do COVID? Como este, actuouse rápido, actuouse tarde, hai moito debate con eso? Bueno, eu creo que últimamente eu creo que dicimos moitas cousas que se poden entender como hai quen entendería, non? Digamos que como argumentarios, pero que son absolutamente verdad. Eu creo que se actuou, bueno, en primeiro lugar, fundamental, actuouse baixo criterios científicos, creo que é importantísimo non só facelo, sino ademais dicilo no sentido de que é importante que as administracións públicas se sometan e entendan que, bueno, o coñecemento científico neste tipo de cuestións é absolutamente central e fundamental. Por lo tanto, creo que se actuou baixo criterio científico, se tratou, ademais, de algo que tamén é moi importante, que tampouco será, digamos, alarma ou temores, digamos, que infundados. E, por lo demais, pois, bueno, aí están os datos. Eu sei que os datos se poden mirar desde diferentes perspectivas e que as diferentes perspectivas dan diferentes fotografías, non? Porque, bueno, eso é así, eso é a realidade. Pero eu creo que se actuou, xa digo, atendendo criterios científicos, se actuou sin intentar xerar, pois, bueno, unha especial alarma no primeiro momento e despois, pois, bueno, eu creo que tamén eso, que digo, están os datos e creo que, afortunadamente, pois máis alá do que tamén se está dicindo que é absolutamente certo, ningún goberno, ninguna sociedade tampouco estaba preparada para isto, tampouco estaban as entidades, digamos, de gobernanza global, como pode ser a OMS, lóxicamente non estaban preparadas porque, bueno, ninguén tiña un horizonte do posible, pois algo que agora, a partir de agora, sabemos que é posible, pero máis alá diso, pois, bueno, xa digo, eu creo que se actuou debidamente, sempre hai que facer autocrítica, sempre hai que mellorar, pero, bueno, a miña percepción é de que houbo, xa digo, se actuou baixo as coordinadas correctas, que son científicos, non será, digamos, que unha situación, digamos, de pánico na ciudadanía, que é moi importante como unha situación como esta, e despois, pois, bueno, intentando anticiparse na medida posible a algo que non coñecíamos ata agora. Antón, empezo con esta pregunta primeiro porque hai moitísima crítica, lógicamente, pero isto nos leva a como se está xestionando aquí a crise, os problemas que temos en Galicia. Hai 4 días toda a oposición, nun principio sempre deixastes claro, estabas de acordo con que se aplazaran as eleccións, que tiñades que actuar con lealtade ao goberno porque era unha cuestión de responsabilidade social e política. E hai 4 días eu veía que a oposición vos queixabades de que o señor Núñez Feijóo non só non atendía a responsabilidade de estar en contacto con vos, sino que ademais o facía dun xeito bastante absurdo, que ni siquiera comunicando que non iba a ter unha non, que está acontecendo aí? Que pasa? Bueno, creo que dende o primeiro momento, pois, primeiro porque era o lóxico e, en segundo lugar, porque un dirixente e un responsable político ten que ler o que a sociedade pide. Eu creo que o asunto de forzas da oposición no noso país nos pusemos, digamos, co servicio a disposición do goberno galego. Creo que era o que tocaba e, ademais, era o que nos tocaba facer en tanto en cuanto a xente o que pide. Por lo tanto, non sei o que temos que facer. E era o responsable. Pero é certo que, segundo foron avanzando as semanas, fomos vendo, pois, por parte do goberno galego, ademais, por unha parte que non atendía a proposta, xa non tanto pois, de Galicia en Común ou de outras forzas, digamos, da oposición, sino a propostas baixo o criterio que dicían inicialmente científico, baixo determinados criterios, sino que, bueno, fomos vendo como, ademais, bueno, pois o señor Feijóo empregaba os medios de comunicación pública, digamos, os altofalantes que ten, bueno, fundamentalmente para facer o contrario do que nos decía, ademais, nas primeras reunións, que era, bueno, golpear sistemáticamente o goberno central, inhibirse de todas aquelas cuestións que, gracias ao autogoberno que temos, son competencias do goberno galego, e non só inhibirse, sino, ainda por riba, escudarse nas responsabilidades de outros gobernos. Nos, nestes días, evidentemente, non nos toca outra que facer unha comparativa
de o que están facendo outros gobernos autonómicos, tanto de nacións sin Estado, nacións históricas, como tamén de outras administracións que non son nacións históricas, e vemos que na maior parte das cuestións que son competencias autonómicas se está indo máis alá. Pero non só iso, sino que ademais en moitos casos, tanto gobernos que poden ser, digamos que afíns ao goberno de coalición do Estado, como gobernos que poden ter matices co goberno do Estado, pois están actuando ao noso suizo dunha forma máis non leal, non unha cuestión de lealdade, máis coherente coa situación de emergencia na que estamos. Por lo tanto, eu creo que, xa digo, a situación que vemos con o goberno do PP e de Alberto Núñez Feijóo ten, por unha parte, pois esa cuestión de que non se atende as propostas, por outra parte, unha deslealdade, e por outra parte, hai algo que hai que dicir con moita claridade. Cando salgamos desto, hai que dar unha serie de debates políticos de fondo, debates políticos imprescindibles, que creo que agora mesmo, digamos que están moi claros, pero creo que a dereita está traballando por unha parte para esconder a súa ideoloxía, non? O que fixeron durante todo este tempo, e por outra parte para instalar e aterrar, non, a súa nova posición en todo este escenario. E eu creo que ese debate político de fondo é fundamental. O sea, dicir con claridade e non é desleal que o goberno galego durante 10 últimos anos pois non apoiou o público como debería é unha obviedade. É unha obviedade que non é que estemos dicindo agora, digamos que aproveitando a conxuntura política, é que levámoslo dicindo nós e unha parte moi importante da sociedade durante 10 anos. E iso é fundamental para os debates políticos que non que teñamos que dar simplemente debates de país, sino que debates civilizatorios que vamos a ter que dar nos próximos meses e que van a ser debates políticos de profundidade e ideolóxicos imprescindibles para continuar avante como sociedades. Entón, hoxe se cumpren venres negros da CRTVG. Estamos vendo, é normal que o presidente da Xunta de Galicia está informando culturalmente. Eu que estou moi vinculado ao mundo escocés, estaba vendo que dende finais do mes de xaneiro a primeira ministra escocesa estaba dando puntualmente xa normas, avisos, recomendacións, e estaba informando de todos os test, etc. Pero en Escocia, por exemplo, contra o que está a acontecer aquí en Galicia, continúa o control parlamentario. Continúa a actividade, buscaron os xeitos, buscaron as formas para facer ese control, esas preguntas a primeira ministra neste caso. E o que estamos vendo é que se xa os profesionais da CRTVG se estaban queixando desa incumprimento da lei de medios e demais, agora o que vemos é que toda a oposición está completamente desaparecida. Están utilizando, non, a CRTVG como un método máis de propaganda, parece. Que castes de xeitos, quero decir, vos pensabades nun momento que realmente o señor Feijóo abandonara a campaña electoral? Non, evidentemente non, pero, bueno, eu creo que non é que pequemos, pero creo que afortunadamente o conxunto de forzas progresistas temos unha cultura política democrática. E creo que sí que é certo que sigue sorprendendo e sigue sendo lacerante a falta de cultura democrática que ten unha parte moi importante da dereita do noso país e do conxunto do Estado. Ti estás poñendo o exemplo de Escocia que coñeces ben, pero, bueno, eu particularmente por cuestións vitais tamén coñezo outros exemplos europeos, non? Donde a cultura democrática exixe rendición de contas, transparencia, unha serie de cuestións mínimas que xa digo, aquí sorprende que non existan dunha forma tan clara. Eu, hoxe, precisamente fai un momento, nun grupo de Telegram, non, que temos entre diferentes persoas no noso espacio político, me trasladaban digamos, o informe que acaban de facer os letrados da Cámara do Parlamento Galego sobre o funcionamento da Diputación Permanente, sobre o que sí se pode facer e o que non, digamos, en función do regulamento. E é certo que veño de outras cámaras legislativas, pero é que tardaron máis de 17 días en facer un informe ao respecto do que pode e non pode facer a Diputación Permanente. Quero dizer, é chamativo que
e con todo o respeto para o corpo de letrados, que seguro que fan un magnífico traballo, pero é chamativo que por moito que se fan un informe como debe ser exhaustivo, digamos que completo, se tarde medio mes nunha situación anómala de emerxencia e excepcionalidade como esta en dicir que pode e que non pode, en función do regulamento, facer a Diputación Permanente. Pois, bueno, esos son, digamos, que elementos que te podes amparar no procedimental ou noutras cuestións, pero que denotan unha falta de cultura democrática por parte da dereita, particularmente, evidentemente, da dereita no noso país e do Partido Popular. Sobre a cuestións dos medios, é tan doloroso, eu dicía hoxe nunha rolda de prensa, porque o creo firmemente. Unha radiotelevisión pública, que non unha televisión privada, unha radiotelevisión pública non pode ser nin de esquerdas, nin de dereita, nin do goberno, nin da oposición, non o pode ser, pero nin aquí, nin en ningún lado. Pero claro, entre que non poda ser e a situación que vivimos no noso país, creo que media unha distancia profunda, sendo casi xa tan honesto que nos leva a ser a hora que estamos grabando isto, de un venres pola tarde, te diría que mesmo ás veces, bueno, sí, me sorprendo, por exemplo, de medios de comunicación, bueno, me sorprendo, digamos, das diferentes posicións que vexo en medios de comunicación públicos de outros países, non? E, sin embargo, vexo que no noso país, pois, bueno, a situación é que é, e a min, honestamente, me inquieta porque eu son consciente de que hai un montón de profesionais da radiotelevisión pública galega que non teñen por que ser progresistas, pero que están escandalizados de esa máquina costosísima de propaganda, e ademais o dicía José tamén isa a cabo, pero temos a fortuna de ter unha universidade pública. Hai moitos sitios onde os profesionais tamén da comunicación teñen que ir a universidades privadas. Temos unha universidade pública e temos unha radio de televisión pública, afortunadamente, con un montón de recursos públicos. Afortunadamente. Porque creo que non se pode cuestionar eses enormes orzamentos que ten a TVG. O que necesitamos é que sirva e faga o servicio público que ten que facer. Entón, xa digo, non sei se pecamos de inocentes, pero, bueno, creo que sí que é certo que un mantén a esperanza de que o adversario político teña cultura democrática. E eu debo dicir, ademais, que atopeime nestes anos con dereitas que teñen cultura democrática. O que eu me pregunto é eu respeto, teño unha diversencia ideolóxica moi importante con os conservadores ou cos liberais, pero me pregunto cal é o proxecto ideolóxico e político do señor Feijóo. Porque non é un valores conservadores ou valores liberais, non. Eu creo que é un modelo de autorreproducción e, bueno, digamos, do poder polo poder, porque non hai, digamos, que un choque ideolóxico e político. Eu voto de menos. De verdade o digo, me gustaría que houbera unha dereita e un mundo liberal no noso país que tivera, pois, bueno, debates ideolóxicos de fondo coas esquerdas. E non temos eso. Desgraciadamente temos unha enorme e costosísima maquinaria de propaganda. Entón, unha das cousas que eu detectei seguindo a televisión galega é precisamente esa falta de voces da oposición, como decía, e tamén das iniciativas que propoñedes dende distintas organizacións que parece que se anuncian, despois primeiro anuncian o que di Feijóo e logo vos poñen a vos. É un xeito de manipular, porque moitas veces sodes vos que levades as iniciativas. Eu quería preguntarte polas iniciativas que tendes, por exemplo, en materia de sanidade, en materia de residencias, que é gravísimo que está acontecendo. Todos os días me están chegando noticias e datos de trabajadores e traballadoras das residencias que de verdade que son terribles, cos autónomos, as enfermeiras eventuais, por exemplo, e de cara tamén a Europa, e de cara ao futuro. Que iniciativas dende a tua organización tedes vistas adiante? Temos moitas. Nos digamos que estamos traballando en dous ámbitos, non? Un ámbito, digamos, do inmediato, con propostas concretas no que ten que ver con os diferentes ámbitos que acabas de dicir. Nos presentamos propostas concretas no ámbito cultural, no ámbito económico, no ámbito sanitario, no ámbito... mañá vamos a presentar propostas concretas no ámbito da vivenda, no ámbito dos sectores produtivos primarios. É doloroso. A día de hoxe, un mes e 2 semanas despois, seguimos co marisqueo a pé aberto.
E sigue dicindo a conselleira do Mar que depende que é unha cuestión amparándose no Ministerio do señor Planas, vamos, no Ministerio de Agricultura. Como pode ser que Asturias teña pechado onde fai 4 semanas por exemplo, marisqueo pé e no noso país non. Quero dizer, creo que temos un montón de iniciativas, podría falar de moitas, pero eu creo que o fundamental agora mesmo é, falabas das residencias, e eu falaba antes dese debate político e ideolóxico. Creo que é iso o que temos que poñer en riba da mesa. Evidentemente, temos que poñer medidas de choque inmediatas para solventar a situación da xente, aí que tamén está ese debate político. É o público o que ten que facer unha intervención decidida. É o público o que ten que facer. Vemos que un montón de... O goberno catalán, igual eu teño diversencias, o goberno vasco, que é un goberno conservador de dereitas, está facendo medidas para a cultura, para os autónomos, o goberno canario, diferentes gobernos, e aquí non se fixo absolutamente nada. Entón, o que quero dicir é, bueno, un debate político de fondo, e as residencias creo que o sintetizan perfectamente. O 70%, en realidad máis do 70% das residencias do noso país están maus privadas. Non só iso, sino que ademais é produto precisamente do que foi a estafa das nosas caixas. Mediante a estafa das nosas caixas, o señor Feijóo do Partido Popular, digamos que aterraron todo un modelo de privatización dos coidados e fan que máis do 70% dos nosos maiores estén en residencias privadas. Creo que é evidente que eso non pode ser así. Nos fai 3 semanas lle pedimos ao goberno galego que intervira esas residencias, que medicalizara esas residencias, pero, fíxate, eu estes días precisamente recibía moitos mensaxes de traballadores e decía, unha residencia non pode estar permanentemente medicalizada. Claro que sí. O que quero dizer é, claro, necesitamos, digamos, unha intervención pública que a partir de agora faga das residencias, pois, bueno, unha xestión pública, netamente pública a poder ser, e que poda afrontar situacións como esta tamén cunha sanidade pública que poda intervir directamente sin ter que estar esperando como estamos agora mesmo e vendo situacións como as que vemos, pois, por exemplo, en Aldán, non? Con a residencia de Aldán, onde teóricamente iba a ser un lugar seguro e onde ni siquiera se fixeron as probas suficientes e vemos que agora mesmo é un novo foco de infección nunha situación como esta. E que as pymes e os autónomos que estábamos, onde vimos o titular del diario de que cando o señor Feijóo estaba criticando o goberno por realizar os ERTEs e toda a historia, resulta que aquí era cando era aquí, o problema era aquí. O dos ERTEs é tremendo, é tremendo. Mais alá da maquinaria de propaganda, un se pregunta cal pode ser a razón real para que se demore plazo, digamos, da aprobación dos ERTEs que se fai exprés fundamentalmente para poder chegar á cobertura necesaria para miles de familias. E eu teño que dicir, evidentemente, con claridade, a única posibilidade sería dicir, no, a Xunta de Galicia quere facer, digamos, que un análise máis exhaustivo, non, deses ERTEs, pero que a Xunta de Galicia ainda non comunicou nin sequera un só ERTE casi que rechazara. Sabemos que o Goberno do Estado, por exemplo, rechazou o ERTE de Burger King, outros ERTEs, porque evidentemente había empresas que se estaban aproveitando desta situación para intentar que, que sexa, digamos, dende o público, onde se pague as cotizacións, pero que o Goberno galego evidentemente non sabemos nada diso porque ademais non temos datos, porque, por exemplo, outra cuestión que hai que seguir, no portal de transparencia non sabemos, por exemplo, que contratos e que licitacións da Xunta de Galicia siguen en vigor con determinadas empresas e quais non. A ver se nos vamos a topar dentro de uns días con que hai empresas que presentaron ERTEs e que, sin embargo, manteñen en vigor os contratos coa Xunta de Galicia. Imaginémonos esa situación que se podería dar. Entón, creo que, hai que ser serios e eu, creo que a única cuestión que se me ocurre pois é que, evidentemente, creo que o Goberno galego intentou facer un cuello de botella para, demorar o cobro de prestacións por parte de máis de 200.000 galegos e galegas e a única explicación que teño é, evidentemente, un interese partidario e político de intentar sinalar ao Goberno Central indebidamente como responsable de todo isto. En todo caso, sobre pymes e autónomos,
pois non é o que diga eu, o que está dicindo o UATAE, por exemplo, que é unha organización de autónomos. As medidas que se tomaron neste país de apoio aos autónomos son históricas, son seguro insuficientes, son seguro non son a cobertura necesaria para as diferentes, digamos que, bueno, situacións, non, de cada unha das persoas afectadas, pero creo que son históricas e creo que tamén, e eu o digo co total convencimento do gasto público, co total convencimento de que hai que facer, neste caso hai que endebedarse, o público se ten que endebedar, pero tamén é certo que, bueno, digamos que hai que entender que a economía dun Estado ten os seus límites, non? E que, bueno, que vai haber todo compromiso público e ten que haber todo compromiso público, pero tamén ten que haber todo control para que non haxa un Burger King ou unha empresa que se aproveite dunha situación como esta. Moitísimas grazas por todo. Já estamos. Bueno, se queres decir algo máis, se tes algunha mensaxe pois para a xente que está na casa, sobre todo a xente o tema do confinamento, estamos empezando a ver un pouco luz, pero sí, temos que facer, sen dúbida, non vai haber moito que facer e vai requerir de todos e todas nós, non? Sí, non, moito ánimo e eu creo que eu sei que hai moitas situacións difíciles, dolorosas, pero eu creo que tamén hai moita xente que está reflexionando e aproveitando estes días para reflexionando respecto do modo de vida, do modo de consumo, do modo, digamos, de produción económica, dos tempos, pois, bueno, non é algo, pero moita xente está dicindo, conversas que teño eu con amigos e compañeiros, pois estou tendo moitísimo tempo para estar cos meus pequenos que, senón, os deixo ás 8 da mañá na escola ou tal, e os recollo ás 8 da noite para ir a meteros na cama. Bueno, é un exemplo, pode que parezca folclórico, pero eu creo que o fundamental é que esa xente que está reflexionando pois nos debates, neses debates políticos que temos que dar non nós, sino o conxunto de sociedade nas próximas semanas, pois avancemos cara a unha sociedade que, bueno, que cuide máis as persoas, que cuide máis os tempos, que cuide máis o planeta, porque tamén estamos vendo e moita xente está dicindo, anda, fíxate, nos canais de Venecia volve a verse determinada... Non, claro, digo, porque... E ademais estamos vendo moita xente que igual non é, digamos, de determinado prisma ideolóxico que o fai. Claro que sí, pero todo eso, digamos que en todo eso hai causas e hai consecuencias e creo que, xa digo, creo que temos a tarefa política da xente progresista e reflexionar e facer pedagogía nestas semanas sobre este tipo de cuestións tan importantes para sair, non sei se mellor, pero para tratar de construir unha sociedade máis xusta. Sí, eu é que non te quería bombardear máis con preguntas porque quero volver a falar contigo máis adiante xa cando teñamos un pouco máis de visión, pero sí, sen dúbida, o medio ambiente, o planeta, digamos que está en cuarentena de nós, que somos os virus, sempre está. Que, sen dúbida, o tema ecolóxico, o tema do medio ambiente, o tema de promover o rural, imagino que tamén será algo que os partidos de oposición teredes en conta cando teñan lugar as eleccións e como se pode volver. Bueno, pois moitas gracias e nada, e moito ánimo tamén co teu traballo comunicativo tan importante que tanta xente, que ti o fagas e que a xente se, digamos, se movilice neste tipo de implicación cívica. Facemos o que podemos. Moitísimas grazas polo teu tempo e grazas por compartir con nos estas respostas, estas reflexións. Moitas gracias e boa tarde e a cuidarse.